pretendemos facer dúas cousas, fundamentalmente. A primeira é poñer en valor o traballo realizado por esta organización, por esta entidade de aconsellamento durante os últimos 3 meses, e que cando conozcamos os datos do resto de entidades a nivel de Galicia seguramente acabemos sendo a primeira entidade en tramitar PAC en Galicia, con un número moi importante que son 5.130 solicitudes de PAC realizadas por esta entidade, o que representa, por os datos que temos da Consellería, de 21.278, o 24,11% do total de solicitudes de PAC que se fai en Galicia. Aproximadamente unhas 125.000 hectáreas de superficie, e que ademais con un número de líneas de axuda das posibles, que son un montón delas, en torno a 30 líneas de axudas posibles que se poden solicitar, con unha media por explotación de 5,13, lixeiramente superior á media de Galicia, igual que a media de superficie, que a media de superficie das nosas solicitudes está en 23,98 hectáreas frente ás 17,06 do conxunto das solicitudes. Pero, ademais de poñer en valor o traballo realizado por esta entidade, por Unións Agrarias, queremos novamente facer fincapé na necesidade de modificación de cara a futuro de esta liña de axudas da PAC, que non podemos olvidar que o primeiro obxectivo da política agraria comunitaria é o medio ambiente, pero que isto nos está levando a un traballo absolutamente exagerado. Por dar unhas cifras. Galicia, como todos sabemos, ten unha estrutura da propiedade pois con moitas parcelas, con parcelas de pequena dimensión, o que nos leva, como decía, a un traballo absolutamente exagerado. A media de parcelas por explotación, porque nos damos conta das solicitudes que fixo Unións Agrarias, non conocemos a media de Galicia, pero das que fixo Unións Agrarias, e tendo o porcentaje que temos seguramente Galicia sea parecido, é de 70 parcelas por explotación, pero con solicitudes que superan as 1000 parcelas e con un número moi importante por encima de 100, casi 150 solicitudes que superan as 300 parcelas de explotación. Que pretendo decir con isto? Pretendo decir con isto que a todas estas parcelas, que no conxunto de solicitudes de Unións Agrarias son 363.742, a todas estas parcelas hai que decir que se cultiva en elas, e en moitos casos con doble cultivo, con un cultivo principal e con un cultivo secundario. Isto significa repasar unha por unha as 363.000 parcelas que os solicitantes, que son 5.000 solicitantes de Unións Agrarias, teñen como superficie agraria. Ademais disso, este ano, e como unha medida excepcional posta en marcha por FEGA, e este é o primeiro ano, aunque se viña nos últimos anos xa solicitando aquelas explotacións que incorporaban parcelas de máis de 1 hectárea, supuxo a introducción de aproximadamente 29.000 DNIs de titulares de parcelas, daquelas parcelas en régimen de arrendamento. 29.000 DNIs. Ademais de, tendo como temos a día de hoxe os medios técnicos necesarios para saber o que se fai casi en cada punto do territorio, de todos os territorios, ademais de eso, aportar 31.450 fotografías referenciadas, algunhas delas para justificar algúns cultivos e outras preventivas por si no futuro nos controles que establece a Xunta de Galicia dice o contrario ao que está en ese territorio, ademais de 1.769 alegacións aos usos que establece o SICPAC da terra, é dicir, cambios nos usos da terra. Como vedes, son unhos datos que nos levan a pensar que isto é absolutamente necesario cambialo,
porque o nivel de complexidade, o nivel de traballo que conleva estas solicitudes para un montante aproximado no conxunto das explotacións desas 5.000 solicitudes agrarias de uns 60 millóns de euros aproximadamente de axudas PAC que se están solicitando en estes momentos, e dado que temos medios técnicos a día de hoxe, con fotografías aéreas, satélites, etcétera, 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 para un control riguroso e que a súa vez digamos que baixe un pouco as necesidades administrativas das explotacións e das entidades que nos dedicamos a isto, necesario un cambio. E no ano 2028, seguramente con retraso, pero no ano 2028, que se celebra un novo período de PAC, é absolutamente necesario modificar isto. Como datos añadidos sobre as solicitudes que fixo nos agrarias, bueno, o 81,4% das solicitudes levan acompañado algunha correximen, é dicir, algunha actividade que ten que ver ca mellora do medio ambiente, con prácticas medioambientales. Destas destaca sobre todo o pastoreo extensivo, con casi 2.700 solicitudes, ou a rotación de cultivos con especies mellorantes que aproximadamente 820. E destacar tamén que un deses ecorrexímenes, como vos decía, con prácticas mellorantes de cara ao medio ambiente, especificamente creado para a corrixa cantábrica, como é a sega sostible, estáse demostrando que foi mal planificado. No conxunto de Galicia, apenas das 21.000 solicitudes, 1.300 solicitudes, o que quere dicir que non é atractivo para as explotacións, e no caso de Unións Agrarias todavía menos, apenas 170 solicitudes. E destacar que o grueso da PAC en Galicia sigue estando sobre o sector gandeiro. Das 5.000 solicitudes feitas por Unións Agrarias, explotacións gandeiras 4.035, é dicir, o 78% das solicitudes de PAC que fai Unións Agrarias, e entendemos que a nivel de Galicia será parecido, o representan explotacións gandeiras, das cales 1.290 de leite, 2.525 de carne e 440 de ovino e caprino. E como anécdota xa para finalizar con este análisis da actividade de Unións, decir como se está percibindo o cambio do sector ganadeiro en Galicia, porque dentro destas 4.031 explotacións gandeiras destaca que en varias de elas xa aparezcan algo máis de 1.000 cabezas de ganado, que poden ser vacas ou que poden ser ovellas ou cabras. É dicir, estáse producindo un cambio no sector ganadeiro en Galicia absolutamente impensable fai poucos anos. É verdade que seguimos tendo unha media de animales de explotación inferior ao conxunto de España, pero estáse producindo unha absoluta transformación. E xa para rematar, o ano 2028 está cercano, é máis que probable que se retrase o novo período de PAC, porque non se están cerrando acordos a nivel de países. Digamos que nestes momentos hai como dous grandes bloques a nivel europeo, un encabezado por Alemania e os Países Baixos e outro encabezado por España, Francia e Italia, con dúas visións distintas. De todos é coñecido, digamos que as críticas ao novo modelo do PAC, en canto que pretende atender ca mesma partida presupuestaria cuestións como defensa, como emigración, etc., o que significaría, de facto, unha reducción dos cartos da PAC. Ben, a verdade que matizada nos últimos tempos. O certo é que desaparecía
desaparecería como tal, aunque podría estar englobado en un paquete moito máis amplio, desaparecía como tal unha liña de axudas moi importante para o conxunto das rexións europeas. Non me quero referir especificamente a Galicia, para o conxunto das rexións europeas, que sería o paquete chamado de desarrollo rural. É dicir, aquel paquete donde os territorios, as rexións, teñen máis capacidade de influencia sobre a que dirixilos, sobre as necesidades que existen en esos territorios e a onde dirixilos. Por tanto, queremos manifestar aquí, primeiro, a necesidade, por suposto, de incrementar o presupuesto. Non podemos seguir atendendo as mesmas necesidades con menos presupuesto. Non podemos atender outras necesidades que foron surgindo no conxunto da Unión Europea, como é a defensa, moi especialmente nestes tempos, ou como é a emigración co mesmo presupuesto. Segundo, a política agraria é absolutamente básica se queremos seguir dependendo o menos posible na alimentación do resto do mundo. Por tanto, tenemos que seguir fortalecendo o sector agrario. E terceiro, máis alá de que poidamos estar máis a favor ou menos en determinadas axudas que están establecidas neste momento, non olvidemos que nestes momentos teñen moita capacidade de decisión os Estados membros, e o que si é, decimos con toda claridade, que é absolutamente necesario manter as políticas de desarrollo rural, non só mantelas, sino implementadas, porque é unha fonte fundamental de manter a xente no territorio. Non só ligada á actividade especificamente agraria, agrícola ou gandeira, sino a pequena industria que ten un apoio importante a través destas vías no rural.